Conversar sobre o peso das mulleres nas letras e na arte é o obxectivo do programa Mulleres de Palabras, unha programación impulsada pola Deputación de Pontevedra, que este ano cumpre a súa segunda edición. Nesta segunda edición, que ten o mesmo obxectivo, lóxicamente, que a primeira, que é todo o que levar un circuito itinerante por todos os concellos da provincia, a efectos de que mulleres teñen moito que dicir e moito que aportar a ese camiño que temos que perseguir durante esos 365 días do ano. Serán 7 actividades que se desenvolverán en diferentes puntos da provincia. A primeira cita será o 28 de marzo coa celebración do Día Mundial da Poesía. O Pazo Provincial acollerá un acto coas 3 últimas gañadoras do Premio Nacional de Poesía, Miriam Reyes, Chus Pato e Yolanda Castaño. Non somos así, non pensábamos que os que escribían os libros eran as mulleres, pero pertencemos a un sistema literario que encabeza unha muller, Rosalía de Castro, unha muller. Todos os demais sistemas literarios son os homes, desde Cervantes en español, Shakespeare en inglés, en todos os demais sistemas literarios, pero o noso é unha muller, é unha voz de muller. Como novidade, este ano porás en marcha unha biblioteca ambulante. Percorrerá diferentes centros educativos da provincia para chegar ao alumnado recomendacións de obras literarias realizadas por mulleres. Temos que seguir contando para contar como somos, para que os homes e mulleres crean na igualdade, teñen que saber e teñen que ver os ollos coa vista das mulleres tamén. Esa importancia das mulleres que contamos e das mulleres de palabra. Cada xoves do mes de abril está programado un obradoiro para ler poesía con Dores Tembras. Xa en maio, Arantxa Portavales protagonizará unha conversa en Marín. E no mes de xuño será Andrea Fernández Plata a que dirixa un obradoiro de cerámica na Lama. O ciclo continuará en setembro cun acto no Palacete das Mendoza coa poeta Antía Otero e a cantante e compositora Guadi Galego, titulado Escribir e cantar a música das palabras. A clausura está prevista para o 17 de outubro para celebrar cunha sesión de lectura o Día das Escritoras.